Entrenador, e a verdade é que moitas veces por expulsións, outras veces por falta de puntería e outras veces por mal xogo, pero que está claro que o Racing de Ferrol está desaproveitando a ocasión de meterse aí arriba porque houve bastantes tropiezos e non acaba de encontrar el o bo xogo. É que como será a cousa que despois deses 7 empates en 8 xornadas aínda ten opcións, porque está a unha distancia de 2 partidos realmente. Sí, porque os de arriba fallaron moito, ¿no? Incomprensiblemente non acaban de estar fuertes, pero tampouco o Racing, eso ao larga pois é unha mella importante, sobre todo cando non tes moita efectividade de cara a gol. Esa foi unha das ocasións máis claras de La Matina pouco de comezar ao segundo tempo, e as oportunidades que continuarían. Outra vez La Matina, aí coa dereita, o guardameta na orientación marítima. Tato acabou facéndose co esférico, pero é que os visitantes tamén tiveron as súas opcións. Ese remate de Rosmen, o Racing volvía a carga, Jonathan Carril, dominio pero sen efectividade, Manolo. Sí, dominio sin efectividade. Está claro que un equipo se quere estar aí arriba, aunque sea a veces irregular, o que sí está claro é que non pode estar varias jornadas sin marcar, e eso o Racing pesa ya. Despois foi importante na portería Queco Piña para evitar primeiro ese lanzamento de Maciot, que despois volve a disparar, mete a man outra vez Queco Piña en tempo de aumento. Ollo, porque a orientación marítima puido levar o partido. Vexan que xogada salva Queco Piña ante Vladimir. Empate a 0 entre o Racing e orientación marítima.